Jácome anuncia o traslado da Oficina de Turismo e o BNG desvela que é polos altos niveis de radón. O Goberno local vende a anunciar a través dunha nota de prensa a súa intención de trasladar a Oficina de Turismo que o Concello ten nos baixos do Xardín Padre Feijóo a unha nova ubicación. Concretamente o edificio administrativo da Praza de San Martiño, por ser un lugar emblemático da cidade. Aínda que a nivel interno, e segundo puido saber o BNG, as razóns que o Executivo local aduce son os altos índices de gas radón existentes no local da Rúa Isabel a Católica. Coñecido este feito, para a formación nacionalista é absolutamente sorprendente que ao mesmo tempo que se traslada unha oficina municipal aducindo razóns de seguridade e saúde debido aos altos índices de gas radón existentes na mesma, se anuncie que ese espazo vai ser licitado como cafetería. Dende a formación nacionalista insisten na situación de ilegalidade na que se atopa actualmente a empresa que xestiona a cafetería Sita no Xardín Xaponés, un espazo municipal en pleno centro da cidade, sen relación contractual co Concello, sen pagar absolutamente nada en concepto de canon e obtendo altísimos beneficios na mentres o Goberno local, que rescindiu o contrato en outubro, segue sen facer nada para paliar tal despropósito. Los placeros tienden la mano al alcalde para continuar las negociaciones. Después de que el fin de semana el alcalde decidiese de manera unilateral romper la negociación abierta con la Xunta de Galicia sobre la Praza de Abastos, los praceiros insisten en las deficiencias que presenta el edificio. A Acciona se le dio la obra, se le ha puntuado la obra por una serie de mejoras. La serie de mejoras era la carga y descarga en un montacargas único, las basuras en un montacargas único y después, sobre todo, un diálogo constante de los placeros durante las obras. Ninguna de las tres cosas por las que se le puntuó más Acciona que al resto de las empresas, de las cuales creo que 3 o 4 eran orensanas y se le hurtó un proyecto a una empresa orensana, se ha cumplido. Emilio González asegura que los primeros interesados en trasladarse son los propios comerciantes. A mí me paran todos los días por la calle, ¿cuándo os vais? Y yo siempre digo, estamos deseando irnos, pero es que ese edificio ni están los puestos hechos, ni está electrificado, ni tienen los desagües, ni han hecho las ocas. Tú hablabas al principio de recepción. Yo os puedo enseñar un documento porque tuvimos acceso, porque lo solicitamos, acceso y la recepción está hecha por el director de obra, por la arquitecta, por Acciona, pero no firman ni el interventor ni el concejal. Ahí lo dejo, yo ahí lo dejo. Lo único que yo digo es que los placeros estamos deseando irnos para la Plaza de Abastos y lo que queremos es que se solucionen estos temas. Los placeiros tienden la mano al alcalde una vez más y le piden que recapacite. A mí me gustaría que esto se solucionase, que de la noche para la mañana hubiese sentidiño común, nos sentáramos, todos cediéramos, porque no nos olvidemos, en el convenio pone que los placeros aportaremos, porque dicen que no nos cuesta nada, y en el convenio pone que los placeros aportaremos 100.000 euros a estas reformas, y estamos dispuestos a aportarlos. A denominación de orixe Valdeorras reafirmou hoxe no Liceo de Ourense o seu compromiso coa calidade, a formación ou converterse en colaborador oficial da prestixiosa Escola Internacional Wine and Spirit Education Trust. Hoxe Ourense converteuse no epicentro do viño galego cun acto organizado pola denominación de orixe Valdeorras no Liceo da cidade. O evento titulado A aposta de Valdeorras pola excelencia serviu para anunciar a nova alianza da DO coa Wine and Spirit Education Trust, unha das institucións formativas máis recoñecidas a nivel mundial no sector do viño e os espirituosos. Marcos Prada, presidente do Consello Regulador da DO Valdeorras, destacou a relevancia deste acordo. Por iso creemos firmemente que Valdeorras merece ser descuberta, coñecida e valorada como corresponde. Pero para que iso suceda, debemos asegurarnos de que a nosa identidade se comprenda e se comparta, de que cada profesional do viño, cada persona interesada no que facemos, poda coñecer en profundidade a nosa historia, as nosas variedades e o noso saber facer. Tras o anuncio, o evento acolleu a participación de Martina Leparte, director da Axencia Galega de Calidade Alimentaria, e a posterior mesa redonda O futuro do viño pasa pola formación e a excelencia, moderada polo xornalista especializado Enrique Carduch. É fundamental que sigamos impulsando este tipo de formación.
facilitando o acceso a programas de calidade diferenciada e promovendo esa capacitación continua como unha fonte de investimento para o sector. O coloquio contou coa participación de expertos como Michelle Brampton, CEO de Wineset, que interveu a través de videoconferencia, entre outros. Durante o debate, os relatores destacaron a importancia da formación para elevar a calidade dos viños e mellorar a súa competitividade nos mercados internacionais. Tamén se puso en valor a diversidade dos solos e microclimas de Valdeorras, así como o potencial das súas variedades autóctonas, especialmente o godello. We are delighted to welcome DO Valdeorras as a WSET partner. You're in good company. We have nearly 50 partners representing some of the top companies in the global drinks industry, as well as wine regions from around the world. We're looking forward to working with you in the coming months and years to explore a range of opportunities, including enhancing WSET's webinar enrichment programme, to deliver up-to-date content to a global audience of drinks professionals and enthusiasts at every stage of their learning journey. Medio Rural entrega 6 máquinas hidrostáticas polivalentes ao Servizo de Prevención de Incendios Forestais e a 4 mancomunidades da provincia de Ourense. A Xunta de Galicia fixo entrega a Deputación e a 4 mancomunidades da provincia de 6 máquinas preparadas para a prevención e a loita contra os incendios forestais. Esta cesión está enmarcada no convenio de colaboración asinado coa Deputación, que ten como obxectivo desenvolver actuacións conxuntas para manter e conservar as infraestructuras preventivas. Aparatos absolutamente novedosos, absolutamente útiles, e que van a ser, eu creo que decisivos nesta batalla que temos contra o lume, e nesta batalla que temos, nesta labor que temos de prevención. Porque aquí hai moita prevención e non solamente extinción, que tamén hai, como se acaba de ver. E nos falta outra cousa que está en marcha e que é tan importante o que fai que todo isto teña sentido, que é a formación que levamos a cabo no Centro de Formación de Toén. A conselleira de Medio Rural explicou que se trata de vehículos deseñados pola propia Dirección Xeral de Defensa do Monte e que poden realizar tanto traballos preventivos como de extinción. Unhas máquinas que se crearon ad hoc pensando nas necesidades de Galicia e nas necesidades do rural, non? Unhas máquinas polivalentes que van a servir sobre todo para prevención, que é pois a bandeira desta dirección, non? Traballar para ter un rural máis coidado, máis productivo, ese monte limpo, non? Son unhas máquinas que irán directamente ás mancomunidades e que servirán sobre todo para facer desbroces, unhas máquinas, pois como digo, de última tecnoloxía, tamén comprometidas co medio ambiente e coa sustentabilidade. Tamén ao abeiro deste convenio poránse en marcha 4 programas piloto para dotar dun total de 16 brigadas de prevención e extinción de incendios por 6 meses noutras tantas mancomunidades municipais. A SEMADE, en virtude deste protocolo, darase formación especializada ao persoal municipal e ás mancomunidades a través do Centro Integral de Loita contra o Lume de Toén. Comeza en primavera o trampeo no marco do plan de choque da nova campaña da loita contra a vespa velutina. Comeza a campaña do Programa Galego de Vixilancia e Control fronte á vespa velutina. Está previsto que as medidas de choque nesta campaña comecen na primavera coa realización do trampeo organizado, selectivo e planificado para actuar nos niños primarios, que son os primeiros en aparecer. O trampeo está avalado por técnicos e especialistas coordinados por científicos e investigadores, dándolle así resposta a unha das principais demandas dos colectivos afectados pola vespa velutina. Esta actuación diríxese especialmente á captura das raíñas que no proxecto piloto levado a cabo na anterior campaña xa supuxo a instalación de máis de 20.500 trampas en 261 concellos con máis de 113.000 raíñas atrapadas. Ademais da campaña especial de actuación sobre os niños primarios co trampeo, o plan de choque inclúe de novo actuacións destinadas á formación, información e divulgación entre os efectivos que traballan na loita contra esta especie, os profesionais afectados e o conxunto da cidadanía, activando ademais unha campaña de divulgación.
Este ano, os 313 concellos galegos confirmaron a súa adhesión voluntaria ao programa. A empresa Seaga conta cun equipo de coordinación que organiza os grupos de intervención, os que a Xunta dota do equipamento necesario para garantir a seguridade dos seus efectivos nos operativos. En canto ao balance do ano pasado, o plan centralizado na retirada de niños de vespa velutina acordado cos concellos permitiu a retirada de máis de 18.700 niños. O programa Chegou 2025 será máis social atendendo a condición de discapacidade de familia numerosa dos solicitantes. As axudas a natalidade, que poderán alcanzar ata 1.250 euros, amplían o seu uso a centros ópticos de audición ou ortopedias, co fin de adquirir produtos específicos que fagan máis doada a crianza e coidado dos recén-nados. A Deputación de Ourense ven de abrir o prazo para solicitar as axudas contempladas no programa Chegou de fomento da natalidade, que no presente ano inclúen novos criterios que teñen en conta o grao de discapacidade dos proxenitores ou a condición de familia numerosa, de tal modo que as achegas poden pasar de 300 a 1.250 euros. As persoas beneficiarias destas axudas recibirán a tarxeta prepago Chegou, que estará activa ata o 31 de maio de 2026 e vai facilitar a compra en farmacias ou para farmacias da provincia de Ourense de produtos hixiénicos, de alimentación ou saúde relacionados co primeiro ano de vida dos bebés. Este ano, ademais, amplíase o uso da tarxeta a centros ópticos de audición ou ortopedias co fin de adquirir produtos específicos que fagan máis doada a crianza e coidado dos recén-nados. Para este programa, a Deputación de Ourense destina un orzamento de 400.000 euros en concepto de axudas que están destinadas a proxenitores de menores nados entre o 1 de xaneiro de 2025 e o 31 de decembro deste ano, así como a persoas adoptantes ou que adquiran a condición de titores neste mesmo período. O último día de 2025 remata o prazo de presentación de solicitudes. As contías das achegas varían en función do grado de reto demográfico do Concello de Empadronamento, segundo a discapacidade da persoa solicitante ou segundo a condición de familia numerosa. Na procura da maior flexibilidade para presentar as solicitudes, a área de benestar ofrece a posibilidade de utilizar o sistema de administración por voz. Rivadavia recibe respaldo de la ONU para la promoción del legado sefardí. La red de juderías logra el apoyo de ONU y Gobierno para fomentar su visibilidad internacional. Rivadavia promocionará su legado sefardí internacionalmente junto a la veintena de localidades integradas en la red de juderías de España, contando para ello con el apoyo de la ONU Turismo y de la Agencia Española de Cooperación. Es uno de los acuerdos alcanzados por el alcalde de Rivadavia y también presidente de la red de juderías de España Caminos de Sefarad, César Fernández, con los responsables de dichos organismos. El convenio se firmará durante la Asamblea Anual de la Red de Juderías que tendrá lugar en Rivadavia en el próximo mes de junio. Esto supone una oportunidad para el inicio de la internacionalización de la red de juderías y también para Rivadavia, para convertirse en un destino turístico de primera magnitud dentro del ámbito del legado sefardí. Con la Agencia Española de Cooperación Internacional para el Desarrollo se acordó la próxima firma de un convenio de colaboración que permitirá realizar actividades de promoción cultural de la red de juderías de España en el extranjero a través de las embajadas, consulados y centros culturales. Esta programación permitirá que la AECID promulgue iniciativas que darán visibilidad a Rivadavia y al resto de localidades de la red en las embajadas de 130 países y los consulados de 60 naciones. Pues esto ha sido todo por hoy. Muchas gracias por acompañarnos. Que pasen una buena noche. Nosotros nos vemos mañana a la misma hora. Adiós.